carapuchinha vermella, só que se comprobar, ten algunhas diferentes. Para empezar, a carapuchinha está no pan, e ten que facer todas as tarefas do fogar, o sea, de amolar. A carapuchinha desta obra, ainda que hai un protestante, sigue sendo obediente e responsable, que axuda os seus pais no que pode, pero xa ten opinións e criterios propios que demostran que hai que facer as cousas de outra maneira. O Loure esta obra ten un problema de identidade. Non lle gosta a carne e, sobre todo, non quere matar a ninguén. Ten que lutar contra a incomprensión do seu pai e contra o resto dos vecinos. O sea, contra os seus e contra os demais. Espero que os guste aprender a poder. Por último, está a boa e a máis marchosa de todos e nos ensina que hai que ser optimistas na vida. E como moitos avós é máis comprensible cos canos dos netos que os pais. Había unha vez unha familia normal, composta por pai, ben sí, normal, unha nai normal e unha filla ben, chamada Carapuchinha. Esquecíame que tamén está a boa, que vivía no medio do bosque e que era como veredes. Ola, eu son o pai de Carapuchinha Vermella, e unha nena que foi a criatória. De verdade, así a xuventude de hoxe en día non sei a onde imos parar. Un momento, podes saber que é o que estás facendo? É que non o notas, estou pasando o ferro á roupa. Un home pasando o ferro, aquí algo raro está pasando. Como ia dicindo, Carapuchinha Vermella está que non se pode aguantar. Será por idade, pero eu non sei que vou facer con ela. Esperaremos que pasa por lá. Mirade, crece unha estrela. Carapuchinha, ayúdame a pasar o ferro. Alguén me pode explicar que é o que está pasando nesta bendita casa? Pois pasa que ainda que estou no paro, sinto-me agobiado. Miña muller traballa, eu son amo de casa, lavo, cociño, paso o ferro e de vez en cando frego a casa. E non me queda libre un rato para falar contigo, gato. Vivir para ver o mundo do revés. Ademais, hoxe toca levarlle a comida a avó, que vive no medio do bosque e está enferma. Como eu só non podo, teño que mandar a Carapuchinha se vai en medio. Carapuchinha, Carapuchinha! Carapuchinha, Carapuchinha! Que ben, por que me chama? Non ves que estou ocupada? Terás cara, ti que está ocupada. Carapuchinha, acabaste de facer as cousas. Sí, papá, collín o cuarto, fixen a cama, limpei o pó e agora escoitar a música un pouco. Pois agora tens que levar a comida a tua avó Guillermo, que xa sabes que está enfermo. Eu non teño ganas, agora non vou, irei mañá. Como que non vas? Vamos lá, mira. Digoche que vas ter que veres comigo, lévalle comida a avó. Oiche. E por que non vas? Pois porque non teño tempo, e volvo loco. Teño que fregar os pratos, poñer a lavadora, pasar o ferro e facer a comida. Parece pouco. Papi, non quero ir. Sempre me mandades a mí. Mándame o irmán Manolo. O teu irmán Manolo. O a mí o teu irmán Sebastiana. Pero, que dices? Que non tes irmán? Xo sei, dixeno por separar. Pois non colou, e vas ir ti porque eu o mato. Aquí tens que aceptar un pastel e un pouco de mel. E non pode levar un boquete de chourizo. Hasta o moño de que lle ven sempre o mel. Iso é que lle levamos sempre. Que ten de malo, porque queres cambiar. Ya non se xamou a nunca lle dicir que non pode ser mío. Además, sempre antes que as palmas choran. Que además non dices camarada. Fai o favor de non dicir palabrotas, que eres unha nena ben educada. Pero que palabrotas dixes? Xa me cansei, obedeces e non chistar. Ya estamos outra vez en plan machista. Vai, papá, non te enfades, levarille como sempre a boa pasteles a miña de mel. Pero levarille nunca te chourizo porque como de pos. Así me gusta, que sexas unha nena obediente. E que te poñes o vestidinho e a tua capucha vermella como sempre. Iso sí que non, por aí non paso. Teño dereito a vestir o meu gusto. Xa estou farta de poñer a vermella só porque a ti se chortoio. Pois cal queres poñer, terás que poñer a vermella, por iso te chamas Carapuchinha Vermella. Pois non, hoxe poño a branca porque me gusta chamarme Carapuchinha Branca. Agora resulta que estás a propiedade. Eu non o vexo normal, porque todos os días fan igual. Sí, poño a branca porque é branca. Que disputas, que vergonha.
sabedes, o lobo malo se estaba esperando. Sí, papá, coito-te ben. Non te preocupes, ti non te preocupes. Eu escóndome detrás dun árbol. Iso é, e logo me lanzo sobre ela. Moitas explicacións parece que necesita este. Xa nada é o que era. Pero que non sei ese ruido. Que non te chamo. Mira, aí te saca a cuchilla. Non ias comela, como non te digas presa, vas te quedar coa boca aberta. Sí, papá, é unha moto. Que noxo de mundo. Xa non respetan nada. De acordo, cando a coma, vamos a chamar. A ver. Non te escapas, cariña, dácale un globo de verdade. Non pode ser, sí, é que a cuchilla. Ven en moto, e ademais trae casa. Isto non é o conto que me contaron. Nin días o lobo que eu quería, non che digo. Como fai un día espléndido, sento un pouco de fruto do campo. Este é o momento que eu estaba esperando. Aquí estou pisando do lobo. Eu gustaría de comerme, pero comigo non pode. Que faz, noviño? Ola, carapuchiña, que vergonza me dá. Que che dá vergonza? Ser un lobo tan inútil. Non son capaz de comer. En realidade, non son capaz de comer a un pequeno cabrito. Dame pena matar animais. Tens que che digo que non tens por que avergonzar. Tens que asumir que es diferente e xa está. Eu xa o entendo, pero non é fácil. Primeiro está meu pai presionándome para que sexa un lobo malo como él. Logo está Manana, prince de mí. Insúltame e despreza. Enténdete, macho, pero sei na túa loita. Defendes túas ideas e non te desanimes. Algún día todos te admirarán como es. Grazas, carapuchiña. E dígolo, se non te gusta matar animalitos, que comida que carnitos. Agora que non nos ve ninguén, vouche confesar un segredo. Son vegetariano. O que me faltaba por aí. Levo un millón de anos aquí plantado e se máis escoitara tan grande bobado. Non, se xa decía eu que aquí hai algo raro. Así que es vegetariano, ese é o teu problema. Sí, aliméntame de freitas e verduras nada máis. E agora que acordo, ya temos un problema. Perdoa, lobo, pero o problema será los chicos. Que eu saiba non teño ningún problema. Bom, espera, carapuchiña, deixa de chicote. Meu pai mandou aquí para que te comera. E se non te como, iría a comprobalo. A ti comeríate, a mí mataríame. É verdade o que dis? Palabriña veneno, Jesús. Pois vai a probar a que non buscaste. Sí, eu disimulo, pero un día van nos pillar comendo antes dos carballos. A verdade é que é difícil levarse ben cos pais. A mí pasa o máis cos medos. Sí, eu claro de todo é que se non te comes, iría ir personalmente a comprobar. Ai, non! Eu prefiro que me comas ti. Teu pai aquí non debe de vir de ninguna forma. E como facemos? Faz como que me comeras e xa está. Au! Au! Xa está, tampouco se xa bom. Chama teu pai e di que me comiches. Vale, vou marcar. A ver se me acordo do número. 6, 3, 8, 9, 9. Diga, que é? Son eu, papá. Estou... Home, es ti. Xa comeches a carapuchiña. Ben, eu estaba... Ai, que dolor! Estame comendo o lobo malo! Socorro! Moi ben feito, meu fillo. Pensei que es un lobo malo como a teu pai. Sigue, non te entreteas e come enteiriño. Ai, xa me como inteira! Xa me matou moi animal! Ai, vamos! Si, escutiño todo. Moi ben feito, meu fillo. Papá, podo chegar un pouco atrás da casa hoxe? É que quero celebrar cos meus amigos. Comprendo, meu fillo. Vou chegar tan tarde como ti queiras, permiso concedido. Pensas que faz? Sí, gracias a ti. Bueno, pois agora, con tanto teatro, vou chegar tarde na casa da hora e a convidarse por ir en cero. Carapuchiña, podo ir contigo? Claro, non sei a onde ir, como non teño ningún amigo. Vale, pero que teño. Como lobo, non era como lobo, non era un lobo malo, como lobo non era como lobo era máis rápido, tiña que ter chegado primeiro, pero neste caso, como era un lobo malo como o seu pai, reduciu o roceiro, e se a primeira que chegou foi Carapuchiña.
mazo que te vas a quedar. ¿Por qué no puedes creerlo? Estás diciendo la verdad. Iso é imposible, os lobos sempre foron malos, este en particular é malísimo. Arriba as mans que non respondo. Deixa en paz o lobo, home, que é inofensivo. Iso é o que ti crees, pero se o deixo comemos nun momento, e ademais, vin aquí para salvarvos. E salvos. Vin aquí para salvarvos. ¿De qué lo buscas? No te estamos diciendo que no es peligroso. Iso decirlo porque vos estáis enganadas. Comemos o coco, que non iso de que é vegetariano. Pero vin aquí para salvarvos, e salvos. Vaya, se vos salvo. Nada, o que me requere? Outro cabezón como meu pai. Mira, esta xeresquia non ten remedio. Un hueso con medio de outro. Queres que non pase aí? Si, quero ver, onde está? Aquí mesmo, viche? Non, vin as estrelas. E agora sí, e antes de que sea moi fácil, que dixeron que virían por aquí. É que dices? Diremos iso de sempre, que me matou o cazador de grande aquí. Entón non estaba esta carapucha. Non digo, se que sendo vegetariano. Que pasou? Que pasou? Pois que ia pasar, que mataste só levos salvaxes. E por que me doi tanto a cabeza? Pois porque no momento en que te disparabas deiche un forte golpe na cabeza. É que non te acordas? Sí, e nós damos tes grazas por ser esta valente e ternos salvado a vida. Mira, aquí xeron os pais. Que tal estades? Todo está en orden? Sí, todo en orden. O lobo malo estivo aquí, quixonos matar, pero como sempre chegou un valente cazador e salvounos a vida. Como foi vostede capaz de matar o lobo malo? Bueno, cando cheguei a casa, o lobo estaba disposto a comer as dúas. Que horror, pobre filla miña, que medo terás pasar. Sí, pero entón actuei con rapidez, lanceime sobre o lobo e reducido. O lobo intentou defenderse e deu un forte golpe na cabeza. Que valente vostede. Non ten importancia. E ali quedaron todos tan felices e contentos. E o teatro que les gustou, aplaudid e contesou, porque aquí o conto se rematou.